Traballadores e traballadoras de Seaga continúan a denunciar a súa situación de precariedade nas rúas do país, exixindo que a Xunta deixe de actuar como unha empresa de traballo temporal, con contratos que nen acadan os 3 meses. E máis unha vez, baixo unha desproporcionada presenza policial, que os acompañou durante toda a manifestación que este pasado 16 de maio percorreu as rúas de Compostela. Así, os manifestantes corearon numerosas consignas en demanda da dimisión da conselleira de Medio Rural, Rosa Quintana, e do secretario xeral de Montes, Tomás Fernández Couto, denunciando que cos actuais contratos non teñen dereito a prestación por desemprego nen subsidio. Sabedes que ao ter a condición de fixos discontinuos e de interinos, pois non se ten dereito a subsidio por desemprego, salvo que se traballen 6 meses no ano anterior. Sabedes que para ter dereito a prestación por desemprego hai que traballar 4 campañas. Sabedes que para ter dereito a RISG, a Renda Activa de Integración, o tope de días traballados son 89, e aquí se traballan 90. No que conste que chegou a dicir Tomás Fernández Couto, que pedíamos moito xunto, que xa nos fixeran eles fixos discontinuos, foi o que dixo literalmente, pero non vos preocupar que hubo un compañeiro que asistiu á reunión que tamén demandou e indicou que si era fixo discontinuo non era porque o quixera a consellería, sino porque así o dixeron xunto. ¡Ellos no paro!